Tes que ir polas inmobiliarias e preguntar polas tendas. O meu fillo está buscando piso e vai marchar da casa. A vida pode ser maravillosa, amigas. Eu non sei como se pode buscar piso estando tirado na cama. Converto na casa, non hai nada peor. Casi prefiro botarme diante dun coche antes que seguir aturando. A ver, que pisos biches? Esta cousa moi mal, está imposible, mamá. Ou marchas desta casa, ou múdome ao cárcere de Teixeiro. Mamá! Desta vez sí, atopei piso. Encántame, ten de todo. Estaría mellor se me dixeras que xa asinaches o contrato. O contrato do piso. Vou no asinar agora mesmo, mira. Deixa moler. Que ben oímos pasar os tres, Os tres? Que tres? Pero ti sabes con que tipo de xente vas vivir? Mamá, que non venden preferentes nin nada diso, Habitación en casa con horta, todo exterior, ambiente familiar, que non che gusta. Espera, eu creo que xa teño visto antes. Que ten esa lercha que non teña eu? Iso non cho consinto, Pili? Se estás amargada, a mí non me berres. Respeto, entendes? Iso é o primeiro. A vos parecevos normal? Poñérseme a berrar como unha tola só porque lle dixen que se lle puxeron as varices como a cañotos. Por favor, a isto que lle pasa que como se meteu a reformar a casa e ten moito gasto, anda enfurecida. Pois aí te quedas, Pili. Tes que ir polas inmobiliarias e preguntar polas tendas. Iso era antes, mamá. Antes. Eu non sei como se pode buscar piso estando tirado na cama. Pois hai moita xente que traballa en pixama e non pasa nada tampouco. Sí, pero non co que lle regalou súa nai cando aínda Galloso tiña pelo. Ay, mira, todo exterior, 3 habitacións, 2 baños... 2 baños? E ti para que queres 2 baños? Pois para variar un pouco cada vez que teño que... Déixate de lerias, Berto, e sai da cama dunha vez. Vale, Carmela, Quita esa pixama, que me pos enferma. Se puxeran outra vez os tonechos, ti non estarías no paro. Este fillo meu non ten espírito ningún, non ten arranque. Seguro que cambia, xa verás. O de ser tan pastrán herdouno do pai. Ponte dereito. Non andes encurvado. Cando eu me separei, estive vivindo un tempo nun piso que parecía un rocho. Home, o teu caso é distinto, non compares. E logo, por qué? Porque a tua ex botou-te a patadas da casa. Eu a Berto estoulle dando tempo. Porque son así de parva. Eu penso que se o presionas pode ser peor. Con Berto na casa non hai nada peor. Casi prefiro botarme diante dun coche antes que seguir aturando. Pois sí que é difícil vivir contigo. Como? Pensas que a culpa é miña? Toma! Creo que non me interesa. Non, é que busco algo de máis de 5 metros cadrados. Pois ese pode estar ben, sí. Podo ir velo de tarde, claro. Non teño parella, non. Que deixámolo hai un mes. Deixouno ela, así, ela é a que toma as decisións, sabes? Pero eu xa sabía que tramaba algo. Sabía dende o primeiro día que me ia deixar esa filla de... Perdón. Sí. As 8, entón. As 8, vale. Vale, fantástico. Veña. Que duro é comprobar que nunha inmobiliaria hai máis sentimentos que no corazón dunha nai. Conteilles a miña historia con Sara e prometéronme unha rebaixa no alugueiro. Sí, por trastorno paranoide.
non atopaches nada. É que non sabes o que alugan por aí, mamá. Hai auténticos buracos negros. Non sei de onde sacas ti tanta finura. A ver, que pisos biches? Pois... o sétimo, sen ascensor. Un ático con dereito a campingás. Que dis? Esta cousa moi mal, está imposible, mamá. Vou necesitar de uns días máis. Ti non fuches ás inmobiliarias. Ti estiveches de bares, que o sei eu. E ainda por riba ves cheirando que dá noxo a fritada. Sí, vale. Atopeime con Tito, tomamos algo e pasoume o tempo. Tito é moi bo rapaz, Díxome que cambiouse de piso hai pouco e que está compartindo con máis xente. A ver, a min iso de compartir a súa idade, pois pareceme un pouco inmaturo. A ver, onde estiveches? Na taberna da Aurita? Deume recordos para ti. Ou marchas desta casa, ou múdome ao cárcere de Teixeiro. Vou ao baño, que ti? Home, Paco! Hombre, que tal, Berto? Contoche rapidamente. Díxome a miña nai, tes que ir a buscar piso. Eu pensei, vale, está ben, pero non é moi divertido. É moitísimo mellor chegar aquí ata Benboa. Fixestes moi ben, pero aquí tes as dúas cousas. Vas a ter tes vos pisos tamén para un bo sitio para vivir. Aquí en Corrubedo, non? Sí, señor. Temos un bo restaurante e un bo mercado para que podas abastecerte de comida. Como eu non son moito de cociñar, pode estar ben vivir aquí por esta zona para de cando en cando... Vivir a Benboa a comer. Dices? Eso, perfecto. Polo que vexo, este non é un restaurante así ao uso. Ten algo especial, non? Sí, é un restaurante, pero non só é un restaurante. Como podes ver, pois, quixemos montar como un pequeno mercado. Temos unha taberniña onde se pode vir eso, a tomar o viño, o chateo, tomar unha tapiña. E temos tamén un restaurante, unha peixería, onde temos tamén onde a xente pode levar para casa ou comer aquí no noso restaurante todos os vos produtos que temos aquí na Lonja de Ribeira. E aparte, tedes a vosa propia cetaria tamén, non? Temos unha cetaria, un viveiro de mariscos, sobre todo centola na época, nécora, bogavante, un pouco de todo. As miñas dotes culinarias son as que son. Entón, que che parece se me podes aquí botar unha man? Eso arreglámoslo rápido. Temos aquí ao Kevin, que é o mandamás aquí da cociña, e enseguida che espabila, che enseña un par de truquiños. Presentasmo. Vamos. Sí. Veña. Fantástico. Berto, presento a Kevin. Fantástico. Si queres aprender a cociñar. Sí, macho, é que a miña nai xa está farta de mí e dixome que teño que independizarme. Axúdasme, sí. Sí. All the fantasists and fetishists are preparing the ball. When you've been Kevin, que imos facer entón aquí? Vamos a asar este xuroliño e vamos a facer un tartar de mesillón con wakame. to take. O malo será que non sepas pelar un allo ou unha cebola, non? Ai, bueno, me poñes a proba que... Vou empezando co peixe, Replaced by pois agora vamos deslomando o peixe. Vamos a quitar os dous filetes, un de cada lado. line of your call. Well, Un derecho máis cómodo co cuchillo Xa estou grande, aquí. Eu son de ferramentas pequenas, sabes? como as nais e as abuelas, non? Sí. Cuchillo pequeno. might as well be any. Vou facendo un sofrito Sí. e vas cortando un poquinho de wakame. Vale, levas a Agora cebola. levo o allo laminado E o allo. e a ceboliña. E Para despois, facer o cando sofrito. este medio puchado, metemos Botamos o wakame. O wakame. Como é a alga aquí? A alga da ría tamén, como un produto gastronómico máis. Hai xente que se utiliza para revueltos, peixes, arroces, mesmo para risotos. Que pintaza de mexillóns, Son de aquí, das bateas. O meu problema cos mexillóns é que estéticamente é un bicho moi feo, a verdade. Pero tamén é un bicho moi rico, Pois sí. moi sabroso. Ti sabes a que se debe a esta cor así laranxa do mexillón?
Hai uns que son máis oscuros Sí. e outros máis claros. Un é o macho e outro é a femia. Bueno, o sofrito ahora vou botar un poquinho de viño blanco. E queda moi feo cando un cociñeiro come, non? Claro. Claro, non podría comer un. No. Mentre se está traballando non se debe de comer. Claro. Dicías que íamos meter na grella o xurelo. Vamos a aproveitar agora a metelo, mentre se fai o sofrito. Aquí o que vamos a facer vai ser asar os lomos de... Aquí vamos a asar os lombiños estes aí. Ah, mira que ben quedan así. Pois ponos ti aí arriba da... Que honor. Por aquí, polo medio. Sí, pono no medio, se chega ben o calor. Fantástico. E agora damos así 5 minutiños, despois damos a volta, outros 5 minutiños. Os mexillóns voulos botar o sofrito que temos aí do wakame. Ti vai cortando estes cacheliños que xa temos cocidos e despois ímolos a meter nesta sartén. Vale. Que ben. Pones aí a parrilla. Sí. E as patacas canto tardan máis ou menos? Na, as patacas ao estar cocidas, nada, que colla un calorciño, un doradiño do que da parrilla e o aroma. Unha vez que este listo, emplatámolo Xa. e a papar. Botamos así unhas seriñas de sal, unha gotiña de aceite e un poquinho de crisallo. Que preciosidade. E agora aproveitar. Que? O marqués xa ten o seu pazo? Hoxe vin 8 pisos e mañá creo que tocan 10. Pero xa estou máis preto de atopar o que busco. Aquí tes outro teléfono. Se non che collen, pasas pola mercería de Encarna. Vale. Voume deitar, que estou reventado de buscar un teito onde poder vivir. Hoxe comezou a campaña de recollida de mobles da parroquia. Deilles o colchón da túa cama. Volvíme a topar con Tito. Vive cun vasco e cun brasileiro. Sei que montan unhas festazas que teñen unha habitación libre, pero xa ten a palabrada para o mes que ven. Así que nada. Sí, Merche. Non, Pili e eu non nos falamos. Foi ela que se fixo ofendida. Puxolle mármore ao baño. E a cociña? 5 puntos de luz para iluminar os mobles novos. Mamá! Desta vez sí, atopei piso e encántame, ten de todo. E ademais está moi ben situado. Por fin, mamá, voume desta casa, que che parece? Mamá, estás ben? Estaría mellor se me dixeras que xa asinaches o contrato. Mañá xa. Pero mira, mamá, non é por molestar, pero eu creo que iso xa está máis calimpo, Sí, ti crees? Crees que con esta luz brilla ben o mueble? Hoxe parecía outro, cheo de ganas, de ilusión, ata me axudou a limpar os mobles de toda a casa. Xa sabía eu que te ias a abrandar. Indo vas botar de menos. Pero que dis? Se non fago máis que soñar con el levando un camión de mudanzas. Estás ben? Pareces preocupada. É que son unha parva. Este fillo meu non sei se se acostumará a vivir só. Pero se é un rapaz forte, san, con toda a vida por diante. Este dalle moito a cabeza. Hoxe vin a Pili, sabes? Díxome que tirou un tabique e que lle quedou o salón o dobre de grande.
Non me explico como miña nai é capaz de pasar tantas horas na cociña. Porque mira que fai cousas deliciosas, pero tremenda paciencia hai que ter. Eu son así máis práctico e vou quedar como a un señor nun plis-plas. Xa veredes, vou facer unhas patacas mariñeiras con ameixas. E así celebramos, pois, un pouco que marcho desta casa por fin. Independencia. Xa pelei unhas pataquiñas e media cebola e agora toca cortalas a xeito para poñelas na bandexa do forno. As patacas cortoas en liscos e as cebolas en aros. Voulles botar por riba un fío de aceite de oliva e un pouco de viño branco. E para que teñan un pouco de sabrosura, que mellor que botar unhas poucas de ervas aromáticas, sal e pementa. Moi ben. Pois isto xa ten unha pinta estupenda, Xeremías? Xeremías é a miña mascota. Pois nada, o forno a 250, máis ou menos. E listo, despois de media horiña xa teñen que estar a punto as patacas. Agora xa non queda máis que engadir o pan seco roto e as ameixas. Remexo todo ben para que as ameixas se impregnen do mollo e deixamos 5 minutiños en repouso. E despois a papar. Mamá, pasa para a mesa, xa verás que prato máis rico fixo teu fillo hoxe. Ai, o último que fago nesta casa. Voume emocionar e todo. Xeremías, para ti as obras, Cada día tes máis xeito coa cociña, fillo. Mágoa que para as outras cousas xa están pas pan. Pois aínda non sabes o que temos de postre. O contrato do piso. Vou no asinar agora mesmo, mira. Deixa moler. Aquí ainda non me fío. Ai, que ben oímos pasar os tres, Os tres? Que tres? Eu non digo nada. Se quere compartir piso, alá el. A min tanto me ten que se vai a meter noutra casa con outra xente. Moncho é garda xurado e Felipe dentista. Son uns demos. Caime xenial. Por fin vas refacer a túa vida, fillo. Alégrome moito. Non se parecerá mal, non? Que me vai parecer mal que vivas con outras persoas? É a túa vida. Eu aí non teño que meterme. Pintou a habitación de cor salmón e forrou a cabeceira da cama de coiro. Mira ti. Que mercou un colchón que che hidrata a pel con aloe vera mentres dormes. Agarda, Merche, que quería comentarche unha cousa. Sí, dime, que? Ti sabes algo dun tal Ramón Vilariño, que é garda xurado? E dun tal Felipe do Pico, que é dentista? Espera, que busco algo para anotar. Berto. Virtudes. Hola, son Carmela. Sí, amiga de Merche. Coñecémonos aquel día que fundiches a pensión no bingo. Mira, ti poderías darme un teléfono.
Moncho Felipe, mándanche saúdos, que estivemos aí no meu cuarto librando algunhas cousas, facendo sitio. Berto, temos que falar. Que pasa? Pero ti sabes con que tipo de xente vas vivir? A min facíame ilusión ter a varios amigos na casa, como cando era estudante, e que boto de menos as festas, pasar as tardes vendo os partidos. Ramón Vilariño García, implicado no roubo de obras de arte en varias igrexas. Peor que o electricista do Códice Calistino. E que me dis do tal Felipe? Levas 7 anos exercendo de dentista, sen ter o título. Pero con que xentalla te vas mesturar ti, alma de Deus? A min xa me parecía raro que Moncho tivese tantos santos na casa. E que Felipe se ofrecese para facerme un empaste tan barato. Queres matarme dun disgusto? Era o que me faltaba agora, que te xuntes con delincuentes. Mamá, que non venden preferentes nin nada diso, eh? Son xente honrada. A súa maneira. Este rapaz meu é un inconsciente. A quen se lle ocorre se quera pretender ir vivir con eses mangantes? En fin, liberarei estrés aprendendo a mariscar con Ramona. Se ela tivese un cuarto libre, xa lle mandaba a Berto para lá. Así, polo menos, eu podería quedar tranquila, que había de termo ben cuidado. Bos días, Ramona. Ai, hola, Carmela, que tal? Aquí estou, Moi ben. como che prometín. Moi ben, así me gusta. Merquei botas e todo, eh? Eu vexo que a xente está metida aí no mar. Eu non viñen preparada, Ademais non sei nadar. Pero, tampouco eu non sei, mas un mariscador hai 22 Ai, anos, sí. pois non tens problema ningún. Entón, que facemos aquí? Nós hoxe estamos por terra. Ah, E por terra solamente fa faltan as botas e máis a lagoña. Mira, Imos teño aquí facer, a a ver. lagoña. E mira, xa ves que hai moitas pedriñas. sí. Ou pedras grandes, xa ves. Mira, se ti non a queres mover, vas cavando así por aquí polos lados, ves? Moi ben, Vas, moi ben. Pois a ver, déxame probar. así. Pero tens de quedar máis ao fondo, Porque a mexa está moi fondo. Mira, este é un inqueirón. Ves? Mira. Ah, é unha navalliña pequena. Sí, unha navalliña pequena, exactamente. Mira que hai pedras por aquí, Hai un mundo. Sí, xa chaman esa playa da Norte a pedra a playa das pedras. Para ser a primeira vez, falo moi ben. Sí? Pero sabes o que te falta? Un pouquiño de estrutura. Ah, claro. Claro, ves? Mira, aquí anda unha, mira que bonita, mira, ven. Ai, topei unha, Mira, vela. Esta é unha ameixa japónica. Que significa ameixa japónica? Japonesas de Japón que viñeron para aquí, para Galicia, ahora, O sea, douxenos que aquí, as e dásenos traxeron moi de ben. Japón e Mira. agora dáse aquí. Ahora das aquí moi ben, sí. É unha das que máis se vende, se ti queres tamén. Ai, sí. A non ser que nos dá aquela a vida. Ai, sí. Sí, porque aquí máis temos nas playas. En fina temos pouca, porque nós ahora, por exemplo, vendemos 5 kilos de Japón e 6, e de fina medio. Isto é escravo, No, bueno, Ai, non. así, os fazos si doenche moitos osiños, a verdad, cando levas aquí uns anos, a verdad, a maioría da xente estamos aqueladas, non, dos osos. Nosa rutina de cada día, levantarche pola mañan cedo, cando veñen as mareas de temprano, e virmos traballar, levantarnos ás 6:30 da mañán, 7, e o que collamos, temos un tope que nos destina a xunta, e collemos o marisco, hai veces que nos leva 3 horas, outras veces 2 e pico, depende, aquí es calibres. Mira, este é de 35, este é de 40, o de 40 milímetros é para a fina e o de 35 é para a japónica. Temos que levar ese tallaje, senón venos a xunta, é unha multa. É unha multa. É como loitades contra o furtivismo. Que nós xa non podemos facer nada. E os vigilantes que temos da cofradía xa non nin caso. Incluso houve un que lle pegaron e estuvo incluso a barra da Marta. Ai, sí. Sí, sí. Eso hecho que é a playa, o marisqueo. Que sí, que vexo que é cousa de mulleres, non? Porque polo que vexo aquí hai moita muller traballando. Sí, porque a playa en un principio ahora non.
pero nun principio era unha axuda, para axudar como que di outro ao marido. Non sabes a ganar. E agora da playa, agora hai uns anos que levamos mal, pero da playa vivía a xente. Ti sabes de algún piso que aluguen por aquí? É para o meu fillo, que xa ten idade de independizarse así ali na casa. Bueno, hombre, na Puebla, no centro da Puebla, que nos queda aquí cerquiña, a 2 kilómetros, penso que tese moitísimos. Sí? Sí, sí. Ademais, non é porque sea Puebla, pero Puebla é un sitio moi bonito, además moi tranquilo. Pois moitísimas grazas De outra nada. vez. Marcho Despois- que non teño o lombo para estas cousas. Non, xa te digo, hai que ter fuerte, eso desde logo. De verdade que sí. Sí, eso desde logo, chica, hai que ter un riñón moi fuerte. E vou para casa. Non cabe duda. Mira, habitación en casa con horta, todo exterior, ambiente familiar, que non che gusta. Pois sí que che deu a ti forte polo de compartir. Ai, pero non me digas que non é bonita, Berto, se non queres sentirte só, eu regalo che... O que, unha moneca? Unha moneca esos de plástico? Non, home, eu dicía un gato, por exemplo. Mira, mamá, creo que teño dereito a vivir como e con quen me pete. Ai, sí, cun ladrón de santos e cun sacamoas. Vas comezar outra vez con iso, de Era verdade? porque, se non chegase por min, que? A estas horas estarías planeando o roubo da Virxe da parroquia ou queréndome quitar unha moa coas tenazas do churrasco. Pois nada, mamá. Tranquila, quedo nesta casa e xa está. E iso sí que non. Pois entón deixa de amolarme e que xa atoparei algo. Vale? Perdoa. Hola, que tal? Sí, chameite antes. É que non podo coller a habitación, non, finalmente non. Non é por esas figuriñas que tes na casa. Non, tranquilo. O que pasa é que eu necesito de máis espazo, pois, para as miñas cousas. Pois a verdade é que está decorada con gusto. Espera, este Camilo VI, eu creo que xa o teño visto antes. Josito, o fillo de Margarita. Non o coñeces? Sí, soame. Pois está buscando compañeiro de piso. E que pisazo. Pois que teña sorte. É un encanto de rapaz, Berto. É serio, responsable, ten un bo traballo. Sei no igual que a ti, mamá. Josito é o sepultureiro do concello. É iso que ten de malo. Non ten praza, pero está de interino. A ver, prefires que vaya a vivir cun tipo que coleccionaba necrolóxicas no instituto antes que vivir Déixate xa de saleria, Berto. Non quero que te mudes a casa de Pili. Non quero. Pois non sei de onde sacaría ela a información. E por que teño que contarllo eu? É que a min Pili caeme ben. É unha agarrada, vale, sí, certo, pero non ten mal fondo. Dime ti, para que quería esa lagarta meter a alguén na casa? É o meu fillo, nin máis nin menos. Así que o problema agora vai ser que Pili me ofrece unha habitación. Pero que ten esa lercha que non teña eu? O mármore ese de Ibiza que meteu no retrete. Pero onde vas a estar mellor que na túa casa, con túa nai? Iso foi no momento, pero logo alegreime. O único que me doeu foi que non me dixera que era a casa de Pili. Mamá, que ten que ver en todo isto o cuarto de baño de Pili? Sí, xa sei que me pasei, pero que non puiden controlarme. Esa mala pécora de Pili. Unha boa dose de cultura da man de Sandra e un paseíño e hai quedar máis tranquila. Estamos no miradoiro da Pedra da Rá, que se chama así porque, se nos fijamos, ten forma de rá. Este parque é un parque natural e, como tal, témolo que percorrer por pasarelas de madeira. Temos a Lagoa de Visán, que a temos alá, é unha lagoa de agua doce. E temos a da Carregal, que está preto da duna, e a marisma, único unha marisma polo río do mar, entón, cando enche a marea, entre auga salgada nesa marisma. Hai especies únicas que solo tanto en Galicia como na península. Este é o sitio idóneo para ver o que é todo o complexo dun ardo parque natural. Temos tamén ao fondo o pobo de Corrubedo, Monte Facho, Monte Taume
Estamos nun enclave paradisíaco. Todos o coñecemos pola Gran Duna. Chonache de algo? Claro, Sí, seguro claro. que te tiraste de la cando eras pequena, verdad? Segurísimo, e agora iso non se pode facer, non? A Gran Duna témola ali. É unha duna móvil que resenera co vento. Fai moitos anos, eu, seguramente ti tamén, subíamos pola duna, nos tirábamos. Era a típica visita que facían todos os colexios. Como xa se sabe, o que máis dana a duna, pois somos nós, as persoas. Entón, xa fai uns cantos anos que non se pode subir á duna. Agora sí que temos algo positivo que antes non tiñamos. Si nos fijamos ali, no alto da duna, temos vegetación. Te recordas ter vegetación ali arriba? Nada, subíamos, era area, víamos o vento, como se movía. Todos os sitios teñen unha lenda. E, bueno, aquí na duna de Corrubedo falase de que debaixo da duna estaba enterrado pois o pobo de Valverde. E sempre collíamos, poñíamos a orella, e sempre había algún que decía tiraronme da orella, escoitei as campanas. E esas cousas, sí. Eso agora xa non o podemos escoitar porque, de feito, pois non podemos subir. Pois mira, Sandra, moitísimas grazas, A ti, Carmela, cando queiras. Estaba enfadada cunha amiga que é a miña mellor amiga e vou facer as paces con ela. Claro que sí. Agora mesmo a chamala. Moitas grazas, corazón. A ti. Ata outro día. Ata outro día. Chao. Claro que sí, Pili. Estou moi contenta de que Berto vai a vivir a túa casa. Sí, claro. Así vas amortizando parte da reforma co que che paga de alugueiro. Sí, eu tamén o estaba pasando moi mal, claro que sí. O das varices non cho dixen por mal, Sí, a ver, cóntame. Sí, como che está quedando? Está che quedando preciosa a casa, non? Xa. Ai, Manolo, non te movas que me destapas os pés. Ou a cociña. Queres que che prepare a tua infusión de alpiste? Agarda. Ai. Non sei como faz, que me arrefrías os pés e ao mesmo tempo. Ai, entrame unha calor. Será o cambio climático. Ai, que gusto poder estar aquí os dous na casa a soas. Hola, molesto. Molestas, amargas e estorbas. Que pasa? Se Pili non ten wifi, pensáralo antes. Que estaba xogando os médicos, Que ben vos vin. A ver, que se che perdeu aquí? Porque non me digas que vas seguir coa mudanza a estas horas. Que hoxe xa ías dormir na túa nova casa. É que hai un problema, mamá. Un problema de que? No cuarto que me alugou Pili que hai pingueiras. Pingueiras? Pero que estás a dicir pingueiras? Non vexas o desgusto que ten Pili. Seica chamou a un chapuzas para arranxar algo no tellado e fixo o peor. Agora caelle auga dentro, sí. Pois vai a unha pensión. Mamá, por favor. Non creo que sexan máis de 2 días, Ou 3. Eu marcho. Así xa arranxades vos o tema. Ti quedas. Ti quedas hoxe na casa. Ese Berto non pode dormir por culpa da nosa noite de paixón. Que poña tapóns nos oídos. Segue che doendo? Se o movo para este lado, tírame bastante. Ti debes pensar que tes 20 anos. Xa che dixen onte que non te puxeras nesa posición. Non chamas a Berto para que vais a almorzar. Deixa que durma, así non estorba. Estiven pensando que se cadra, Berto pode quedar na miña casa. Ata que Pili arranxe do tellado. Berto, na túa casa? E por que non? Eu creo que é o mellor, sobre todo para ti. Home, eu todo o que sexa volver ter a tranquilidade de antes, pois... Eu sei que queres estar soa no teu espazo. E a mí non me importa que quede. O xerguicheste moi inspirado, Manolo. Pareceme unha idea estupenda. Estupenda. A ver... Ai. Ai, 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 ai.
Ai, este Manolo, que boiño é. Por certo, Merche regaloume estas sementes, mira ti que regalo, e nin sequera me dixo de que son. Pero eu vou nas botar neste texto, e a ver que sae dai. Pero, para asegurarme de que sae algo, voulles facer un abono natural e ecolóxico destas cascas de mexillóns. Parece vos extraño? Pois non é tanto, porque as cunchas de mexillón están compostas principalmente por carbonato cálcico. Así que son boísimas para equilibrar o pH das terras ácidas propias de Galicia. Pero para que a terra absorba ben as súas propiedades, é mellor botarlle as cunchas ben picadiñas. Así que martelo en man e forza. Listas. As cunchas quedaron prácticamente esfareladas. Agora, botoas na terra do testo. Tampouco hai que pasarse, sentidiño. Boto as sementes e acabo de cubrir con terra. Listo. E a ver que sae daqui. Eu penso darlles o tempo que queiran, gozando da miña nova vida en soidade, sen que ninguén me moleste. Ai, o que hai que facer para non pagar un camión de mudanzas? Hola, mamá. Isto vou no deixar aquí, Despois, cando vaya a casa de Pili, xa o levarei. Ti verás. Se queda aí máis de 2 días, boto todo o lixo. Ai, mamá. Chegarei tarde para comer, vale? Como? Que non, que era broma. Hoxe cociña para min, Manolo. Se ti ao final estás como queres. E oes, non me corrompas a Manolo, que xa sabes que se deixa tentar. Vale, tranquila, Carmela? Veña. Tranquila, Carmela. Fin! Hola, Pili, que tal? Sí, xa me dixo Berto. Que mala sorte, muller, sí. Pero como chamaches ao pumarín pro do tellado? Ti non sabes que o ano pasado a Rosa de Penedo lle tirou a parabólica? Sí, claro, muller. Estou pro que queiras, pro que faga falta. Como? Que agora tes pingueiras por toda a casa? Claro que podes quedar na miña a dormir. Sí, o tempo que sexa, sí. Que me vai importar? Tá logo. Xorós. Uf. Toma. Este é o momento no que lle dá un ataque ao corazón. De viño branco. Remeixo todo ben para que as almeixas... Mexo. Vale. Queres amargarme a vida? Queres me matar a desgustos ou que? Era o que me faltaba agora, que te xuntes.
Venga, que vas. Xa está. A súa maneira. Berto. Non... Neno.